Bo día, hoxe estamos aquí de novo na Radio Fábrica de Poetas e como xa sabedes, un poema bonito e todo comeza cun sorriso. Hoxe vamos vos falar da ciencia e da relación coa vida. Dende o espazo exterior deixámosvos con Zoe. Nerea, escoitasme? Sí, pero escoitate un pouco mal, queres comezar? Estou nun borato negro. Claro. Teñen fame insaciable, devoran planetas, estrelas, gas e mesmo a túa dignidade se te achegas demasiado con foguete de pacotilla. Eructa no espazo, cando comen demasiado cuspen chorros gigantescos de enerxía. Como, vale, xa comín, agora vomito un pouco de radiación. O tempo volvese tolo ao seu redor. Se estivese xusto na beira dun burato negro, verías o universo en movimento rápido, mentres ti te estiras como un espaguete. Os físicos chamanlle espaguetificación, sen broma. Hai un no centro da nosa galaxia, chamado Saxitario A. Está ali, comendo tranquilamente, lentamente, como un gato cósmico gordiño. Agora deixámonos con Daniel e Antía tamén do espazo. O noso invitado de hoxe é unha estrela internacional dende fai décadas. Cada ano lle dedican 40.000 artículos científicos. A Unión Europea e Estados Unidos invertiron respectivamente 1.200 millóns de euros e 4.500 millóns de dólares en cartografialo e simular o seu funcionamento. Todo isto é un contexto de neuromarketing, neuroeducación, neuropedagogía, neuroestética, neuroteoloxía, neuroetcétera. Un tsunami de investigacións. Está considerado únicamente o fenómeno máis complexo do universo. Dicen que se trata dun continente apenas explorado, que todavía esconde moitos secretos. E a pesar delo, aceptou responder todas as nosas preguntas. Recibimos con forte aplauso ao cerebro humano. Moitas grazas por invitarme. Dígame, acabo de anunciar os seus palamares. Esta é unha venganza, non? Non sempre creo vostede. Ai, é que o digas. Os exipcios pensaban que non servía para nada, momificaban as vísceras dos mortos e a min tirabanme á basura. Aristóteles, que me consideraba como o climatizador do organismo. Foi Platón que o nombrou órgano do pensamento, non? Ai, o bon de Platón. Aplanou o camiño, sí, pero a costa estaba empinada, como di o poeta. És unha superestrela internacional desde os anos 90, coñecidos como a década do pensamento. Non está mal para un órgano esponxoso e sanguinolento composto das súas cuartas partes de grasa e auga. Xa, bueno. Agora pasamos con Fátima e Malak, que vos van falar dunha investigadora moi importante. ¿Sabías que fue una mejor la primera persona en descubrir las causas del aumento de la temperatura en la Tierra? Cierto, foi Inece Newton. Ela foi poñendo gases distintos en tubos de diferentes temperaturas e condiciones, observou que as concentraciones de CO2 co vapor de agua podrían xirar un incremento de la temperatura no noso planeta. Sí, pero no puedo presentarlo en el año 1856. Estas cosas de efecto estaban reservadas a los hombres. Buah, xa me cansei de dar tantas voltas polo espazo. Pero Aitana, ti sabes por que dormimos? Bueno, a resposta non está nada clara. Non obstante, debe ser un proceso esencial e determinante, xa que a maioría dos animais, según todos, se cumpren a este estado de inconsciencia e vulnerabilidade, paralizante durante longos períodos de tempo. Os seres humanos evolucionaron para seguir os ciclos das estacións do Sol, ritmos circadianos, aínda que este ciclo deixou de ser tan natural coa chegada da luz artificial. A produción de melatonina e vida pola luz das pantallas, aínda que a orixe evolutiva do sono aínda non se determinou. Durante o sono, o corpo almacena recordos, rexistra o aprendido, activa a reparación celular, regula as hormonas e fortalece a función inmunitaria. Agora, por último, deixamos con Eric e Ángel, que vos van falar da auga e os fondos mariños. No líquido debaixo da auga pon como parte máis profunda do océano é a fosa das Marianas. A fosa das Marianas ten uns 11 km de profundidade. Ahora deixamos con Eric que nos contará como chegar hasta ali. El batiscafo é un vehículo de inmersión profunda que ten unha cabina esférica suspendida debaixo de un casco grande que garantiza a súa flotabilidade.
se usa para invertir no fondo do mar. Despedimosvos na Radio Fábrica de Poetas. Bo mes da ciencia en galego.